Vía durante esta xornada debido precisamente a este fenómeno meteorolóxico adverso. Aparte que as arabiadas son intensas, como decimos, hai moito aire frío, ese pedrazo pues cubre totalmente o asfalto en zonas de conducción, en zonas de tránsito para os vehículos é perigoso, pero tamén camiñando porque tamén se pode hacer patinaxe artístico. Ademais porque chegan nun xeito repentino, decía Noelia, a DXT precisamente recomenda non conducir nestes momentos no caso de ser necesario, pero si é necesario, se tedes que ir traballar ou é unha causa de forza maior que teñamos que coller o vehículo, temos que facer dun xeito seguro, porque de repente vamos no noso vehículo conducindo e chega pois esa sarabiada, que ademais chega de xeito repentino ou incluso moita auga, moita chuvia con vento. Isto non é por nada, pero onte o rematar o que anda aí, o sair e ir para a miña casa, o vento prácticamente me cambia completamente de carril. Que debemos facer nesas situacións? Debemos reducir a velocidade, sí, pero atacando. E se temos que parar, podemos parar e onde debemos parar? Para todo isto nos vai dar resposta o noso experto en tráfico e en seguridade viaria, Maximino. Se tedes unha consulta tamén a podes facer dende a casa, pero sempre que contamos con Maximino, deixanos todo perfectamente claro. Maximino, non sei... estás conducindo David. Perdona. Vaya conductor que puxaste. Perdona. Xa se lle calou o coche, non? Se lle calou o coche, mi madre. Bueno, desastre. Maximino, estamos moi pendentes das consecuencias de Ingrid, imos ir por partes. Sobre todo, preocupa, decío tamén Noelia, compañeira do Tempo de Televisión de Galicia, que chegue unha sarabiada. Chegan de xito repentino. Que debemos facer? Claro, pois o que temos que facer é poñer o aire para que nos desempañe, porque claro, a saraiba o que fai é que ten frío na parte de aquí, de fora, e dentro temos calor, entón desempáñase, se corta a visión. Por tanto, o primeiro que temos que facer é colocar isto, o que é o máximo este, o desempaño isto e tal. Logo, despois, hai que ter en conta que a saraiba o que fai é que convirte o que é a estrada, convirte nunha pista de xeo. Entón temos que proceder co mismo que se produce que se fai co xeo. O sea, nada de volantazos, nada de frenadas bruscas, nada de aceleróns bruscos, o sea, todo con moitísima suavidade. Marchas largas, verdad? En marchas largas. Eso por qué? Porque con marchas largas patina menos. Juan, ven por aquí, sube aquí que xa ves vendo que te explico. Vou para o asiento de atrás, como os nenos. Vas a ir por atrás? Vente. Claro, quería saber, Maximino, si cando temos a guiada sempre se fai pois como unhas rodeiras, non na estrada, quero dicir, as marcas das rodas, debemos evitalas ou debemos seguilas? A ver, depende. Si, por exemplo, levas ali tempo mellor pode estar formado xeo e pode ser perigoso, pero se non, normalmente, se vai en camións diante, van limpando o que é o pedrazo e, por tanto, o mellor pode ser un sitio seguro para ir. Falta moito? Cando vexamos que non podemos continuar porque non temos visibilidade, o mellor é apartar. Pero non apartar de calquer forma. Claro, porque non podemos parar en calquer sitio que nos acorde, non? Venche un camión detrás e levache por diante. Pero, por exemplo, nos viaductos para moita xente. Eso está ben feito ou non está ben feito? O viaducto, en principio, no túnel non, pero no viaducto, en principio, podrías parar. Arriba non hai ningún problema. Poñemos as luces de emerxencia, que é importante. Incluso antinieblas, ou non axudan neste caso? Tamén. Se hai mala visibilidade, o antiniebla podes utilizar cando xa mala visibilidade. E a V16? A V16, que na teña. No, que ten todo o mundo, xa. Si está o vehículo detido, si marcha a V16 non está permitido circular, por ahora. Por ahora non. E xa digo, dicíalo antes vos aí na mesa, un día como hoxe, si non é imprescindible coller o coche, mellor quedar na casa e non o coller. Sí, pero nós que temos que vir aquí para que a xente nos vexa... Temos que vir aquí, pois entonces sí que vai que coller. Falamos situacións de saraivada. Imos agora con moita auga, con moita choiva e con moito vento. As indicacións son as mesmas? Bueno, parecidas, pero non exactamente igual. Quer dicir, o problema que temos ca choiva é que acumula en charcos auga. E cando se produce acumulación de auga en charcos, podese producir un efecto que se conoce co nombre de aguaplaning ou hidroplaning. E iso que é? Pois, se vos fixades, o neumático leva uns surquiños por onde sale agua para os lados. Se nós circulamos moi rápido, cando enchamos nun charco, non dá salida a agua. Iso que non dá feito botala fora. Non dá feito botar fora, entón o coche o que fai é planear. É iso que se chama o aguaplaning ou hidroplaning. Perdemos o control total do vehículo, perdemos a dirección e podemos ir a un lado e outro. Se nese momento frenamos, o que fai é que acumula maior cantidad de agua e todavía peor. Entón, en esos casos, cando notamos que perdemos a dirección, pois o que temos que facer é levantar o pé do acelerador suave sempre hasta que recuperemos outra vez a dirección. E non quitalo de todo, o sea, deixar como unha puntilla, non? Exactamente, para que vaya a seguir xirando e tal. E logo, despois, en canto a visibilidade, poñer o limpia parabrisas na velocidade máxima, poñer tamén o de desempañar, porque hai que ver,
lembrade que condicións atmosféricas adversas é tan importante ver como ser visto, por tanto as luces son importantes, hai que lembrar que a mínima que temos que poñer obrigatoria é luz de cruce, a partir de aí se é preciso as de néboa porque hai moita intensidade, vese moi mal, e incluso hai néboa e todo eso, pois entón poñemos tamén as de néboa, as traseiras solamente se poden poñer cando a néboa ou a visibilidade sexa intensa, ou sea, que se vexa moi pouca. Eso digo claro, que eso, porque hai xente que ten o coche nova e di que se vexa en Casteño e vas pola autopista e dá ganas de empotrar claro, o porque coche eso de choque. molesta moito. Entón, solamente cando sexa nubes de polvo, de fume, todo eso, pero intenso. Se é pouca cantidad, se hai máis ou menos visibilidade, pois non. E se neva, que facemos? Rotonda, freno de mano e a disfrutar, non? Falta vento, non? O vento é moi importante. No vento hai que ter, sobre todo, especial cuidado cando adiantemos a vehículos voluminosos, porque, claro, cando nós estamos adiantando a un camión ou a un autobús, mentes estamos en paralelo, o vento protéxeche. Efecto Venturi, non? Claro, pero exactamente. Que estudiamos na autoescuela. No efecto Venturi, que cando nós adiantamos, o que fai a atracción, atraenos ao camión ou autobús. Se vamos despistados, pois eso pode provocar un accidente. Tamén pode producir ese efecto cando saímos de túneles. Dentro do túnel estamos protegidos, pero cando saímos, pois... Dame medo, pasoume onte, decía, prácticamente o vento moveume de carril, e cando levas ese susto, quitas o pedo acelerador. Ou freas. Ou haberá xente que frene. Claro. E se ven alguén detrás, pode se liar. O accidente é inevitable. Pero mira, todos estes accidentes que está habendo estes días, que cando hai condicións atmosféricas adversas os hai, é porque a xente conduce exactamente igual. O sea, a xente ten metido na cabeza que cando hai estas condicións é o mismo que o movimento está seco. Por exemplo, autoestrada 120. Bueno, pois cando hai días como hoxe, a velocidade a mí xa me ten dito algún, que teño ido con el no coche e digo, oye, pero non vas un pouco rápido. E dime, pero a velocidade máxima son 120. Hombre, pero vamos a ver. Vale. É que hai veces que ao millón non podes pasar de 90 ou de 80. En este caso, se a máxima está a 120, debemos circular a menor velocidade, pero nunca rebaixar os 60 km/h, ou si? Como norma xeral non, pero iso estaría prohibido como norma xeral, pero se son casos excepcionais, imagínate, por exemplo, que hoxe está todo cheo de pedrazo e non podes ir máis que a 30. Non hai que imaginalo, máis que a 30, que estaba. Pois as luces de emerxencia e vas circulando cas luces de emerxencia por debaixo dos 60 km/h. Non pasa nada. Neve, dicías, non? Sí, bueno, as luces de emerxencia, é verdade que se pos as luces de emerxencia podes aparcar onde queiras? Non. Eso non é así, non, xa me acordo. Eso señaron chumado, aprendestes por contagio. Bueno, perdón, vamos importante. Na neve, bueno, pois que ahora neste momento en Galicia temos bastantes puntos con neve, lembrar que hai sitios onde é obrigatorio usar cadeas. As cadeas hai que colocadas sempre nas rodas motrices, que son aquelas onde actúa o motor. O sea, temos rodas directrices, que son as que move o volante, pero temos rodas motrices, que son as que move o motor. Poden ser as dianteiras... Que é na maioría dos casos. Na maioría dos casos, poden ser as traseiras ou pode ser un 4x4 que tire de ambas as dúas, non? Hai que poñelas de ferro, as cadeas de toda a vida ou as textís? Bueno, as textís máis ou menos hoxe en día, as que hai, teñen unha eficacia moi parecida, son moito máis doadas de poñer. As de ferro son, bueno, nós trouxéramos aquí unha vez, e son bastante complicadas de poñer. Sobre todo que estás aí con neve e con tal. As más frías, ter que manipular. Se tendes que comprar agora, eu recomendaría que comprara, porque ocupan a parte pouco, solamente telas que poñer telas que poñer así na roda, daslle un pouquiño para adiante, pos o resto que che faltaba, como un calcetín. É moi doado de poñer, é eficacia importante. Pero é unha pregunta que fixo agora David. Os galegos deberíamos de ter todos cadeas? Os que tiramos vehículo, evidentemente. Vamos a ver, eu, por exemplo, que vivo en Compostela, cantas veces ao ano me van falta as cadeas? Pois ao mellor, prefiro que ese día ao mellor non saí da casa que comprar unhas cadeas. Caducan a todo isto, as cadeas? As cadeas, por norma xeral, penso que non. Sí. Non sei, a verdade que non sei se caducan ou non. Nunca lle mirei se tiñen ou Pois mira. Tiño que miralo, pero bueno. A primeira vez que collemos o Maximino, Toma! Toma, Jaime, con fanfarria. Eu penso que non, é como un produto... Bueno, a ver, cando estén estragadas, o que hai que ter en conta é unha cousa, que as cadeas nunca as podes utilizar cando non hai neve, porque as de ferro desfancho os neumáticos a ti, e as textiles, en poucos kilómetros que andes con elas, acabalas desfacendo ti, vale? Por lo tanto... Claro, e se chegado o punto que nos pilla unha nevarada por aí ou algo e nestes días temos que sair sí ou sí, pero podemos quedar atrancados, que é recomendable no coche para levar, por exemplo? Bueno, pois mira, o depósito de combustible cheo. Non esperar ao final, non ir recargando cada vez que podamos. Por qué? Porque podemos necesitar a calefacción. Se hai unha nevarada importante, ter en conta que temos o coche de acceso, hai que ir mirar o tubo de escape de vez en cando, porque pode ser que a neve chega hasta o tubo de escape e os gases entren
para dentro do vehículo e cheguen a matarnos. Entón hai que ter eso perfectamente despexado. O tanque cheo e diferentes cosas no maletero, non? Claro, hai que levar tamén un teléfono móvil. Se que fora fai frío, pero vamos. É igual, vámonos. Aquí xa estamos moi pegados. ¡Aúpala! ¡Vamos! A ver como teño maletera todo isto, que non o vi. Bueno, aquí para Choiva van preparados. Neste vehículo veñen bastante preparados para Choiva. Pero para o resto nada, eh? 1, 2, 3, 4, 5 paraguas, está ben. Home, levar algo de comida tamén está ben. Algo de agua, de roupa de abrigo, por exemplo, tamén. Levar, sí, unha cousa destas. Si levas, por exemplo, tamén algo de comida, si ves que vas a un sitio tal, e auga, por suposto, pois tens que botar ali moitas horas. Eu creo que en España hai un antes e un despois, non sei se vos lembrades daquilo de Filomena. Sí. En Filomena aprendemos moito. Aprendemos, por exemplo, que cando hai nevarada tan intensa como a Filomena, temos que, os que vamos pro carril a direita, apartarnos á direita, e os que vamos por a esquerda, apartarnos á esquerda, para deixar a zona central para poder circular. Porque no Filomena, os servicios de emerxencia non podían chegar. Claro. Ah, vale, por si quedamos atascados. Claro, entonces cando vexamos eso, á direita ou á esquerda. Pues perfectamente explicado, Maximino. Bueno, non poñerse nerviosos. Moito, pero bueno, máis ou menos estes son os básicos de supervivencia. Exactamente. Moita tranquilidade, se nos fai cosas raras o coche, non facer cousas raras e adecuar sempre a velocidade ás condicións da vía. Eso, con suavidade, todo eso. É claro, en